Andando a terra, Manuel María, na voz de Uxía Senlle e nas recreacións artísticas dos alumnos do Colexio Galén. La canción que bailo yo es la canción que habla de la casa de Manuel María. Bailan os nenos pequenos de cuarto de primaria conmigo e van bailando o que din os versos. Eu vou representando a Manuel María. Unha homenaxe audiovisual ao poeta da Terra Cha. Un disco Andando a terra que pretende selar un pacto co poeta da Terra Cha para percorrer todos os lugares de Galiza para espallar a súa poesía. Non? É moi importante que o Cole Galén se fixera eco un pouco deste disco e decidiran facer un traballo tan bonito, tan elaborado, tan sumamente traballado. Andando a terra mesturou a expresión plástica hice muchos caracoles e a musical. Dar integrar pois eso, todas as sensibilidades artísticas, no? Tanto a parte plástica como a parte pois de expresión corporal, a parte do canto, todo dentro do espectáculo do Uxía. Os rapaces e rapazas do colexio, dende 3 anos ata 18, fixeron colaboracións diversas, tanto de baile, danza, cancións, expresión corporal, recitado. O proxecto achegou os estudantes á vida e obra de Manuel María. Parécenme un autor moi bon e gustanme as súas poesías. A mí el poema que máis me ha gustado dele es el del bando, porque estuvimos trabajando un compañero mío y yo en lengua castellana, un poema del que se llama O bando, lo que pasa es que le pusimos un poco de, digamos, nuestro. Lo hicimos en gallego y una de los versos era prohíbese que as nais teñan fillos, que as galiñas teñan polos e que o sol saia cada día. Lo que se trataba era de representar el mismo poema, pero cambiando los versos, así que eso hicimos. Unha parte tamén que fixemos para achegarnos máis a Manuel María foi sentilo de outra maneira, a partir desos poemas que traballamos no espectáculo. Señor gato, por sentido que metido no burato está o rato. Representamos el poema de O señor gato de Manuel María y lo que hacemos es vamos de gatos y otros van de ratones y nos perseguimos por el escenario bailando. O espectáculo musical é froito dun traballo previo de investigación. Nos fuimos a casa de Manuel María facendo unha excursión e vimos como era. A mí o que me chamou máis a atención da casa foi que tiñan tantos animales e tan poucos xoguetes e a ver as antigas e cosas desas. A grabación da gala realizárona outros estudantes, os da Escola de Imaxe e Son. A miña labor é realizar o traballo que fan os cámaras e eu decido que plano e en que momento se executa, entonces, bueno, é unha labor de moita responsabilidade, pero moi agradecida porque eu son o que decide, ao fin e ao cabo, o que vai pasar e o que ten a última palabra. Estar nun escenario real, nunha situación real, pois é unha gran oportunidade para min e para todos os meus compañeiros. Na realización e produción axudamos a conseguir todo o material que necesitaban e, bueno, pois a mí supónme empezar xa no que é máis ou menos no mundo real. E, bueno, é unha práctica xa boa e, bueno, estou contento. E para rematar, a canción máis coñecida das inspiradas nun poema de Manuel María.